Galicia segue un ano máis a cabeza das comunidades autónomas españolas coas súas 126 praias de bandeira azul, 9 máis que no ano 2011, mentras en portos, con 17 bandeiras azuis, 4 máis que o ano pasado, Galicia ocupa o terceiro lugar de España. Galicia e os galegos podemos sentirnos orgullosos de que 10 anos despois do Prestige e unhos meses de celebrarse o xuízo, teñamos sido capaces de que Galicia conte hoxe co dobre de bandeiras azuis que tiña antes do accidente.